Bueno, eu penso que podemos ir comezando. Son as 5:05 da tarde. Boa tarde, benvidos e benvidas a esta segunda xornada por videoconferencia informativa dentro do programa Observación, do que estamos participando. Esta sesión está sendo gravada para que despois o resto de compañeiros e compañeiras que non poden estar aquí en directo con todos nós a poidan ver en diferido e será colgada na aula virtual, seguindo un pouco a liña, non, do que fixemos, non, a principio coa primeira, igual que na primeira videoconferencia inicial. Esta segunda etapa é a denominada etapa acolle e, bueno, vindes de desenvolver a etapa acolle e vamos a desenvolver a etapa comparte. Entonces, estamos aquí hoxe, compañeiros e compañeiras dos diferentes CCRs que estou vendo por aquí, que sei que vos están acompañando durante o desenvolvemento deste programa, e tamén estamos dúas persoas asesoras do Servizo de Programas de Formación. E bueno, pois vamos a dar entón comezo a esta sesión, que é un poquinho para situarnos en que momento estamos do programa e que é o que toca a partir de agora, non? E que é o que ten que facer cada un, non? A partir de agora. Para iso vou a proxectar unha pequena presentación que teño con unha diapositiva con aspectos moi básicos do programa. A ver, vou a compartir. Espérate, que fixen aí unha cousa que non era, Vale. Ben, creo que estades vendo, verdade? Vale, bueno, pois esta presentación tamén vai estar dispoñible na aula virtual e bueno, pois é un pouco relativa pois a convocatoria, non, do programa e das fases que estades a desenvolver durante este curso escolar. Sabedes que estades participando nun programa que provén dunha convocatoria da resolución do 11 de outubro de 2024, quedavos aquí o enlace para todas aquelas persoas que ao mellor aínda non lle botastes unha ollada, pois ídela ter aí dispoñible nese enlace, na presentación que se colgará. Vamos allá. Vale, pois sabedes que este programa bueno, os obxectivos básicos, non, que se pretendían seguir con este programa, non, os obxectivos xerais, pois eran un pouco fomentar a colaboración, o intercambio de experiencias docentes, de liderado e de xestión. Outro obxectivo tamén importante, que é o que, sobre todo, vindes agora de desenvolver na etapa acolle, na etapa comparte, a facilitar a observación directa da práctica de aula, non esas metodoloxías, eses proxectos, xestión de recursos. E logo tamén outro obxectivo importante é favorecer a apertura á internacionalización, non? Bueno, pois dos centros educativos para ver outras realidades educativas fora da comunidade, a nivel estatal e internacional, e establecer vías de cooperación. Digamos que eses serían os obxectivos xerais, un pouco, non? Que se pretenden acadar con este programa. A parte destes obxectivos xerais, xa sodes coñecedores que se está desenvolvendo en varias fases. Para este curso escolar, 24-25, estamos a desenvolver o ano 1 a fase autonómica. Entón, neste primeiro e segundo trimestre desenvolveste desa etapa comparte, que tivo lugar no propio centro educativo, entre vós, entre os propios compañeiros que estades a participar no programa. Sabemos que foi un traballo importante de coordinación, de organización, de ver toda a documentación, de ver toda a información que había na aula virtual. Empezar é complicado, pero estou segura que está sendo moi gratificante para vós, para os centros, independentemente do traballo, do compromiso, do esforzo que sabemos que está supoñendo para vós. Pero espero que aínda así estea sendo
unha actividade que vos estea reportando aspectos moi positivos. Entonces, unha vez finalizada esta etapa comparte, hoxe iniciamos a seguinte etapa desta primeira fase autonómica que se desenvolve en Galicia, que é a etapa colle. Esta etapa colle vaise a desenvolver no segundo e terceiro trimestre e vai a durar ata o 30 de maio. É dicir, todo o que fagades agora, no tempo no que vos vaiades estimando, coa vosa organización propia, en colaboración co asesor e asesora de centro que teñades para o programa, iredes desenvolvendo todas aquelas tarefas que despois vos amosará a miña compañeira Victoria da aula virtual, e todo eso terá que estar rematado con data 30 de maio. Pero xa está tamén especificado todo na aula virtual, que despois vamos a facer un tour máis personalizado por esta aula virtual. Digamos que agora estamos poñendo un pouco o esquema xeral, non? De en que punto estamos. Esta etapa colle caracterízase polo emparellamento, non? Con outros centros educativos de Galicia. Sodes 36 centros, en estes momentos están as parellas feitas. Nalgún caso temos un grupiño de 3, porque coincidían ademais moi ben, é o caso dos CRAS, e aí non había lugar a dúbidas. No resto, pois estableceronse outras parellas que esperamos que sexan, que desenvolvan un traballo colaborativo e saian de aí cousas e aspectos moi enriquecedores e se creen sinerxias moi positivas. Despois, de facer ese traballo, non? Ese desenvolvemento a través da aula virtual, vai haber unha elaboración dun produto final conxunto, que tamén ides saber na aula virtual exactamente en que consiste ese produto final conxunto. E sabedes que despois, ao final de toda esta fase autonómica, despois da etapa comparte e da etapa colle, e de todo o traballo desenvolvido por todas as persoas participantes no programa, coas evidencias que se foron pedindo a través da aula virtual, se establecerá unha valoración final, que esa valoración final será publicada, pois unha vez remate pasado o 30 de maio, a comisión reunirase, valorará todo o traballo desenvolvido e os centros recibiredes unha puntuación e será publicada a listaxe e ordenada en función da puntuación para logo desenvolver, digamos, que o seguinte ano, na convocatoria 25-26. Este ano 1, a fase autonómica, conleva unha certificación de 50 horas de formación. Entón, todo este traballo que estades a facer, aparte de supoñer ese esforzo, pero ao mesmo tempo un enriquecemento para a vosa labor profesional, levaredes ese recoñecemento de 50 horas de formación permanente do profesorado. E despois, unha vez rematado este ano e publicadas as puntuacións finais ordenadas por orden de puntuación, o ano seguinte se establecerán e se desenvolverán as seguintes fases. Os centros, no momento da solicitude inicial de participación no programa, indicaron no anexo a preferencia pola fase pola que participaban, é dicir, a fase interautonómica ou a fase internacional. Entón, é o que se vai a ter en conta o ano que ven para establecer eses socios a nivel interautonómicos ou socios a nivel internacional, en función do solicitado no anexo, vale? E sempre que se consigan socios. O obxectivo, da Consellería conseguir esos socios e que realmente se poida continuar desenvolvendo o programa de observación. O ano que ven, a formación tamén estará articulada e planificada a través dunha aula virtual con tarefas moi similares ás que estades a desenvolver agora este ano, non varían moito, hai unha aula virtual igual, tanto para a fase interautonómica como para a fase internacional. Na fase interautonómica tamén temos, hai reciprocidade nas visitas, e na fase internacional pode haber reciprocidade nas visitas ou non. Iso xa vai a depender do socio, do socio do país e da colaboración que se estableza con ese socio do país. A formación que certificaredes serán 30 horas de formación, equivalen a 30 horas de formación.
Vale, pero todo iso se articulará e se planificará xa para o seguinte ano. Entón, isto quería volo amosar simplemente para que tiverades pois, unha información xeral e que saibades que este ano pois, estamos na fase autonómica que se corresponde coa etapa, comparte a etapa colle, e o ano que ven pois, tocaría xa pasar a seguinte fase, a interautonómica ou internacional en función do que pedise o voso centro. Vale? Era un pouco para poñernos en situación. E agora, para entrar un pouquiño xa máis en detalle, quitar isto de aquí, vamos a comentar os aspectos moi básicos da etapa colle, porque logo a miña compañeira Victoria xa vai a concretar aspectos moi prácticos da etapa colle, que xa teñen que ver coa etapa coa aula virtual. Entón, a ver, por que non me vai? Espera. Ahora. Esta etapa colle caracterízase fundamentalmente polos emparellamentos, é dicir, docentes e parellas de centros na comunidade autónoma galega. Despois, outro aspecto moi importante que se vai a dar nesta etapa colle, que vai haber mobilidades, que vai haber desplazamentos. É dicir, de todos os participantes que hai nun centro, vai haber un grupo de persoas que vades a ter que decidir entre vós quen vai a desplazarse para facer a observación a outro centro. É unha decisión de centro e vosa. Os requisitos que hai que cumprir son os que vedes aí. Ata un máximo de 4 docentes, máis unha persoa do equipo directivo. Isto é imprescindible. Unha persoa do equipo directivo ten que ir sempre. Vale? E, por suposto, estaredes acompañados do asesor e asesora do CFR do CAFI. Ai, desculpade que me esquecín comentar unha cousa. Non vos estou vendo, eu estou vendo a presentación. Compañeiras, creo que podemos poñer un enlace dun documento de dúbidas no chat, un enlace de Google Drive, por si queren ir anotando dúbidas e se lle poden ir respondendo por aí. Graciñas, que eso esquecíme de comentar ao principio e creo que é importante, e se aí tedes dúbidas, pois tamén as vades trasladando aí. Se hoxe non se deran contestado todas, mañán colgaríamos o documento coas respostas, ou mañán ou pasado, de acordo? Entón, quen se despraza? Eses 4 docentes, máis unha persoa do equipo directivo, máis estarán acompañados dese asesor ou asesora do CFR do CAFI, non? Esa persoa que, bueno, pois que de alguna maneira vos guía, vos acompaña e vos están a resolver as dúbidas que podedes ter. Digo, ata un máximo de 4 docentes. Hai centros que son moi pequeniños, entón, lóxicamente, non se poden desplazar 4 docentes, vale? Iso é, logo, cada centro pois, terá que ver quen se desplaza e quen non se desplaza e sempre cando o centro quede debidamente atendido. Despois, cando se fan esas mobilidades? Pois a partir de hoxe, entre os centros, acordades esos días, calquera día lectivo, acordade entre as parellas de centros. Procurade sempre comunicarvos co asesor ou asesora de referencia que tamén vos acompañará nesas mobilidades. É un acordo entre os centros e a asesoría coa que estades que vos está a guiar e a aconsellar, non? No programa de observación. No momento en que queirades. Despois, tamén vai haber docentes que non se desplazan. Lóxicamente, hai centros onde temos moito profesorado que está participando no programa, pero obviamente non se poden desplazar, porque a convocatoria dinos que se desplazan 4 e unha persoa de equipo directivo. Entón, eses outros docentes quedan no centro. Non obstante, aportan igual, supoñen un valor engadido, van a aportar igualmente ao programa. De que forma pode aportar ao programa? Na aula virtual temos recollidas unha serie de situacións posibles para que esos docentes que non se desprazan poidan seleccionar e facer as súas aportacións e achegas ao centro e ao programa. Situacións que se poden dar. Docentes que se desprazan a observar e o lóxico, é moi interesante, hai que procurar parellas estables de observación, é dicir, o que se despraza a observar, o ideal é que cando o centro reciba, esa mesma persoa sexa observada pola persoa que foi a observar.
pero pode que non se dea o caso. Entonces, aí na aula virtual se contemplan situacións para ese tipo de casos ou casuísticas que se poidan dar. O ideal é parellas estables de observación. Se non, pois aí vades a ter opcións posibles. E todos vades a aportar ao programa. É dicir, non vai quedar ningún participante que non poida aportar. O que observe é observado, plan de aula e follas de observación, e os demais propostas. Que máis temos por aquí? Bueno, pois a aula virtual, non? A aula virtual, onde está dotada de tarefas e recursos para evidenciar o proceso, que é moi similar á etapa comparte. Vades saber que son tarefas moi parecidas. E logo un aspecto moi importante é o cronograma xeral da visita. Esta mobilidade, este desplazamento, vaise a desenvolver en un día, non? Ese día, un viaxe de ida e volta para esas persoas que se desplazan. Un posible cronograma sería, pois, pola mañán o viaxe de ida. Ese día, pois, o centro anfitrión fai a acollida a esas persoas que chegan do outro centro parella e se establecen esas observacións entre docentes. Pero para poder facer isto hai unha planificación previa, que esas parellas de centros, que esas parellas de persoas que se van a observar no centro xa teñen que ter acordadas e planificadas un poquinho antes, non? Puxen aí en vermello procurar parellas de observación estables. Digo, sempre que se poida, vale? Porque, bueno, pode que en algún caso que non sexa posible, pero sempre que se poida, parellas estables. Digamos que para cerrar o ciclo de observación. Eu observo-te a ti observas-me a min, logo fago as miñas, douche o meu feedback, facemos as reflexións, entonces, bueno, de alguna maneira cerramos ese ciclo, sempre que se poida. Logo, mediodía, organizaríase esa comida conxunta, e logo pola tarde poderíanse establecer, pois, aproximadamente, un horario de referencia, 2 horas aproximadas, non, de traballo conxunto, xa sen facer observación directa de aula, obviamente, pero si dese traballo conxunto entre os docentes para facer unha reflexión desa xornada vivida, para poñer en común, compartir todos aqueles aspectos que non se puideron compartir na xornada de mañán, porque a xornada de mañán pasa moi rápido e quedan moitas cousas pendentes, pois esa xornada da tarde pode ser moi interesante para facer ese feedback a veces e esas reflexións finais. E despois xa sería a posterior viaxe de regreso. E despois sinalei aí con flechas aí, non, marcando o produto final conxunto. Eso, se é un produto final conxunto, vades saber de forma máis personalizada as posibilidades de como pode ser a entrega dese produto final conxunto. Entón, o que vos acabo de contar agora é así como moi rápido, un esquema xeral do que sería a etapa colle, onde nos situamos. E xa, finalmente, unha vez que se estean producindo as mobilidades e que as observacións se estean desenvolvendo, pois para compartir un poquinho en redes sociais e abrir un pouco a dar a coñecer o que se está a desenvolver na nosa comunidade, pois tedes o hashtag de Observación Galicia, por se queredes compartir esas mobilidades nas redes sociais. E deixo vos aí, nada, unha pequeniña cita de Matthew O'Leary, pois que a observación non debe verse non como unha ferramenta da avaliación predominantemente sumativa, un mecanismo disciplinario, senón como un método de indagación que contribúe ao diálogo profesional continuo e a mellora do pensamento, a aprendizaxe e a práctica docente. Bueno, que eu creo que é un pouco tamén o que estades a conseguir e a facer e de poñer en valor non este traballo que estades a facer. Sei que están xurdindo preguntas polo chat, vamos a estar recollendo todos. Vou deixar de compartir un pouquiño esta pantalla. Sí, detiven a pantalla. Eu non estiven lendo as preguntas, pero, bueno, os meus compañeiros dos CFRs seguro que están por aí, pois que vos poden botar unha man. Sí, os CRAS, 3, visitamos un centro ou 2, efectivamente, son dúbidas que poden xurdir da xestión. Estas situacións, estas particularidades, nos poñeremos en contacto con estes centros que son 3 en vez de 2, para ver como podemos organizar da mellor maneira posible estes desplazamentos. De acordo? Entonces, vai ser unha decisión a nivel de direccións de CFRs e de xefes de servizo
e de alguna maneira intentaremos que vos despracedes e que poidan ser o máis productivas posibles. Todavía se está a estudar este caso en concreto nos vindeiros días. Vale, moi ben, é a resposta, sí. A partir de agora van a xurdir un montón de preguntas e de situacións posibles que se vos van a dar no centro. Eso é certo, porque en cada centro pois está organizado de formas diferentes. Vamos a intentar solucionar e resolver todas esas dúbidas para que se poida desenvolver o programa da mellor maneira posible. Eu, pola miña banda, fixen así un resumo moi xeral para situarnos onde estamos e agora que creo que é a parte que máis vos interesa, non? Abrir aí a aula virtual para ver o que vos toca na etapa colle e para ver a entrega dese produto final. E voulle dar paso á miña compañeira Victoria Penide, que é a que vos vai a dar aí un tour personalizado por esta aula virtual. Calquera dúbida, ídenola trasladando, vale? Graciñas. Adiante, Victoria. Grazas, Mónica. Estivo ben que arrastrases aí o R de tour, que despois do susto de onte seguramente algún ainda se sinte un pouco en montaña rusa. Pola parte que me toca, disculpas, houve unha incidencia onte na aula virtual, supoño que moitos vistes que tiña desa entrega do calendario, creo que era, non? Modificada misteriosamente por un premio a un blog, creo que era. Foi unha incidencia, non sabemos de onde procede, temos sospeitas. A única solución foi restaurar a aula completa a día de 17, que é a razón pola que vos mandamos este aviso dende aula virtual. Entendo que non se perdeu ningún traballo, ninguna entrega. Se alguén fixo entregas o día 18, 19, creo que xa estaba desfora de prazo, pero igualmente volvede a facelas porque xa non están aloxadas no novo enderezo. Bueno, cosas de la técnica e del directo, supoño que tamén cosas que pasan. Esperemos que non teñamos máis incidencias a partir de agora. E a etapa acolle non vos la podo amosar exactamente igual que como a veríades vos, porque eu non son alumna, non me presentei en Benvira, polo tanto non teño acceso a etapa acolle no formato que vedes vos. A que leímolo ver como vemos os profes editores ou as profas editoras desta parte. A data de comezo a colocamos a día de hoxe, estaba prevista por un pouco antes, pero atrasamos e estamos xa a día 20. Aquí tedes outra vez todas as partes descritas neste desplegable de inicio, nas que ides ter que actuar de xeito activo, e o espazo onde podedes atopar os modelos para todas estas entregas, que é no cartafol documentos guía, que podedes ver aquí abaixo. Vale, e tedes todos os recursos que precisades. Están o calendario das observacións entre os dous centros, os plans de aula e as follas de observación focalizada. Neste caso, ides ter varios tipos de agrupamentos. Por unha parte, tedes os agrupamentos dos vosos centros para as tarefas que son de entrega. E tedes os agrupamentos de parellas de centros, porque ides ter que facer entregas como parella de centro. Ademais, tedes os agrupamentos de CAF e CFR para as entregas individuais. Isto simplemente se fai para facilitar o traballo aos asesores e asesoras que vos fan o seguimento, que en vez de ter vos que buscar nun listado de 300 e pico persoas, pois xa podan filtrar directamente os que lles corresponden por zona. Tedes un foro de dúbidas e consultas da etapa acolle, calquera cousa que vos xurda, incluso as que vos respondesen e non vos quedasen suficientemente claras no Google Docs, as podedes recoller aí. Todas as asesorías están pendentes deste espazo. E despois xa temos espazos definidos para cada parella de centro. O foro de intercambio entre parellas de centros está restringido a cada parella. É dicir, cando as parellas entrades aí, vos estades comunicando só cos docentes que pertencen a esa parella. Non o ve todo o mundo, son instancias en grupos separados. O mesmo acontece na sala para reunións virtuais dos centros irmandados, tamén está restringida a vosa parella de centros. Dispara, Mónica, que te estou vendo en primeiro plano. Sí, non, é que eu creo que agora xa lle podemos abrir, porque o deben ter oculto, non? Non, non o teñen oculto, se ve agochar para os alumnos, a sección está aberta. Vale, e eles si se presentaron na primeira. Eu non me presentei, e por eso se ve así agora mesmo. Decídeme, se estades dentro da aula, comprobades se realmente podedes ver. Sí, claro, que nos comenten si alguén entra dentro da aula, si o pode ver perfectamente. Aparecen oculto, nos din que aparece oculto. Aquela teño que irvos abrindo as etiquetas unha por unha. Claro. Pero fago en canto remate de explicárvelo, vale?
En principio, non está, vexo cachos de mensaxes, non está. Sí, Vale, non está, é que está recibida a oculto. mensaxe, non vos preocupedes, vos lo abro agora en canto Bueno, me si mate queres de... podeslle ir dando aí e podelo ir abrindo, como queiras, Sí, pero Victoria? é un pouco máis feo aínda para explicación, porque xa ven todos os cachos da edición. Ah, Aquela... Veña, vai, vou vos contando. Este sí que está visible, que non está todo oculto, A sala de reunión xa tedes agora visible, tedes a lista de verificación dos temas de entrevista. Isto non é unha tarefa ao uso, é simplemente os temas que deberíades de tratar nesa primeira entrevista, e que podedes irlle facendo tic a todos, é unha lista de comprobación para que non vos esquenza nada, non é avaliable, non podedes tratar moitos máis temas dos que están aí, podes falar do que queirades, basicamente, pero é importante que non perdades o foco e eses polo menos estean tratados. Efectivamente, as etiquetas polo menos teñen que estar sempre visibles. Despois aquí tedes unha base de datos onde debedes recoller que persoas viaxan e cales non viaxan. Sabedes que pode haber nos centros participantes que non participen, que non estean directamente na mobilidade. Isto xa tiña que estar borrado. sí, foi unha proba. Igual que a do documento ese que apareceu na vosa entrega. Facemos probas e despois nos quedan por aí os erros. Aquí teríades que engadir entrada e escoller para todas as persoas do voso centro, escolledes o centro e ides colocando nome e apelidos das persoas participantes no programa e definindo se viaxan ou non viaxan e se é docente ou membro do equipo directivo. De acordo? Continuamos. É moi sinxeliño, o sea, realmente é tan intuitivo que casi non sería precisa a explicación que vos estou facendo, pero para que quede todo clariño. Os alicerces... Preguntan se esta parte a fai o coordinador. Sí, fai no coordinador para todas as persoas do centro. Non, Mónica, esa é unha resposta túa. Sí. A ver, a xestión das viaxes é un pouco consenso a nivel de grupo, de centro, pero logo sempre en coordinación co asesor e asesora de referencia, vale? Vades a ter o foro que vos acaba de comentar Victoria, para falar e para conversar entre vós, porque está restringido para as vosas parellas, vale? Ese foro é para as parellas de centros. Perdón, Victoria, é que... Este foro de aquí, sí, non. Estaba mirando só o recurso, abrín o recurso que a infografía esta sobre as fases máis importantes do proceso de observación e informativo, tampouco tedes que facer nada nela. E despois xa chega o traballo, o panel de reflexións iniciais, que é como un Padlet, non vou entrar, xa o coñecedes. Este vai ser avaliado por esta tarefa que vos non ides ver e que vai seguir estando oculta para alumnado. As persoas asesoras van a avaliar a participación. Despois tedes a entrega grupal de calendario. A entrega grupal de calendario, se non me equivoco, tamén é por parella de centros, verdade, Mónica? E aquí foi onde tivemos o lío na anterior. Sí. Aquí, en vez de ter grupos separados centros, ainda non nos temos cargados, porque por culpa de incidencia tivemos que eliminalos e os imos volver a cargar. Teríades como grupos separados parellas, e aquí escolleríades, en vez de escoller o voso centro, escolleríades a vosa parella. Vale? Podemos iniciar esta etapa antes de ter as anteriores iniciadas. Sodes máis contra os asesores que os asesores contra vos. Aquela eles van facendo e elas o traballo de avaliación pouco a pouco, pero vos podedes correr máis. Van atrás vosa. Aquí temos a entrega individual do plan de aula e das follas de observación. Lembrade que tedes modelos aquí dentro que podedes utilizar e que podedes adaptar segundo as necesidades, e que tenedes que entregar de xeito individual nesta tarefa. Espero non estarvos mareando moito co scroll para arriba e para baixo. E igualmente tedes a entrega de propostas observadoras para as persoas que non viaxan. As persoas que non viaxan, pero que se cadra sí que reciben ou participan na recepción no seu centro, na organización, na visita aos espazos comuns e todas esas cousas, esas persoas se queren, explícate a parte da certificación, Mónica, se queren certificar
a actividade teñen que facer algún tipo de achega, non? Sí, claro, pídese, claro, efectivamente, esta formación leva unha certificación de 50 horas, na propia convocatoria di que hai que facer pois todas as achegas que se piden, de acordo? Non estou entrando na calidade das achegas, é dicir, hai que intentar, pois eso, que todas as persoas que fagan as súas aportacións na situación na que estean, se observa ou non é observado, se decide facer, pois, entón é importante que todo o mundo faga as súas achegas. E aí tedes varias propostas, tedes propostas de entrega individual, aí podedes escoller realmente a que queirades, podedes facer un plan de aulas para docentes que non viaxan pero reciben observadores, podedes facer unha proposta didáctica para unha observación virtual, a Unseen Observation, ou unha proposta de colaboración conxunta virtual implicando alumnado, tipo e-twinning, cousas así, pero no contexto de observación. E despois hai outras achegas que se poderían facer de xeito individual ou por parellas, como é un plan de difusión do programa dentro da vosa comunidade educativa ou un plan de continuidade da cultura de observación no centro, que é moi interesante, realmente é un dos obxectivos principais non do programa, que isto perdure e non se circunscriba estritamente ao tempo de vida do Claro, programa agora mesmo. claro. E Victoria, xa estaríamos, perdón, non? perdona que te interrumpa. Sí, esta parte é importante, vale? Porque creemos que aquí é onde poden ter pois, certas dúbidas, non? De que facer destas persoas que cando recibe un centro e din, pois a mí non me van a observar, entón ti vas a poder aportar. Se ti non observas, se non eres observados, vas a ver que na aula virtual hai unha serie de propostas que podes escoller e que podes aportar. Vale, entón está pensado pois un pouco para iso, para que todo o mundo poida aportar ao centro. Pasamos un pouco polo produto final tamén, Mónica, xa. Sí, sí. Aquí tedes a folla de ruta, na última pestana, a folla de ruta de etapa produto final, reflexións e conclusións, aínda non temos as datas pechadas, ou sí, o mellor xa as podemos ir cubrindo. Sí, temos unha previsión de datas é o 30 de maio, entón, bueno, temos que ver como se vai a desenvolver esta etapa, pero creo que é importante que definir esa etapa do 30 de maio porque despois, como dixen antes, hai unha comisión de valoración de todo o desenvolvemento da fase autonómica de todos os centros e de todos os participantes que permite que precisa dun tempo para esa revisión completa e decidir esa valoración final. Hai unha consulta aí no chat que acabo de ler así de refilón que non lles permite entrar nas tarefas individuais. As tarefas neste momento están restringidas aínda aos grupos. E as de entrega individual, como vos decía, estaban configuradas para que fosen os grupos de CFR e CAFI os que pudesen actuar aí, e iso lle permitise as asesoras e asesoras filtrar o dos docentes da súa zona para avaliar só as entregas deses docentes. Como Antón te romperon os grupos, na restauración eses grupos non se trasladaron. Daquela agora mesmo non está desasignado a ningún deses grupos os que está restringida a actividade. En canto poidamos telos andando, xa poderedes veras. Paciencia e desculpas. Así Sí, porque esta restauración foi feita a que hora, Victoria? Que non la pasou hoxe a pola entrega. mañán, sí, a pedimos onte a mediodía, non la fixeron pois hoxe ao longo da mañán. É moi recente, entón, bueno, estamos aí, estamos a punto de telo todo terminado, para que poidades comezar a traballar. O problema é que sodes moita xente e a carga manual os grupos leva tempo, intentamos facelo de xeito automático e Moodle volveuse todo. Corremos nos máis que Moodle e agora hai que volver a ir a modiño con paciencia. Tenémolo estes días, vale? Vos daredes conta en canto... Si, lanzaremos tamén un aviso, dende o foro e dende a mensaxería interna. Vale, daquelas datas entendo que as de produto final, a data de finalización tamén é o 30 de maio e a de comezo en canto rematen a etapa acolle, non? O sea, a partir da sesión de hoxe poden comenzar, por exemplo, co panel de reflexións iniciais, ese pódeno facer. En canto teñamos o foro... Si, despois en acolle, na etapa acolle o panel de reflexión. Onde non temos as datas colocadas no produto final da reflexións e conclusión. Que é o que me refería aquí, sería o 30 de maio aquí, e esta data é en canto rematen as visitas, non, de observación. Claro. E aquí se vos piden dúas cousas, un produto final colaborativo, aí tedes a rúbrica que vai usarse para avaliar ese produto final colaborativo por parellas de centros irmandados,
E a entrega faise na base de datos colaborativa que tedes ao final. O formato é relativamente libre e intranxente entrando, madre mía. E despois se vos piden dúas cousiñas pequenas como reflexión final e conclusión. Por unha parte, decálogo de boas prácticas, de entrega por centro, outra vez unha entrega que expande a todos os membros do grupo do centro, e unha enquisa final individual de reflexión sobre todo o proceso. Aquí teríades o produto final para compartir co resto de centros educativos. Isto está en aberto, todos os produtos finais van ser vistos por todos os centros. A avaliación vai ser feita polos asesores nunha tarefa que non veredes. Tedes este cartafol aquí, este espazo non é obrigatorio, pero hai centros, aconteceu ano pasado, este ano xa está acontecendo outra vez na etapa autonómica, verdad, Olga? Que queren, traballan tanto, producen tanto, que queren outro espazo máis para seguir compartindo. Daquela non é obrigatorio, é un lugar que tedes aí para compartir outros materiais adicionais que, bueno, que vos xurdan e que pensedes que son de interese para o vosso emparellamento. E aquí teríades o decálogo de boas prácticas, teríades que engadir entrada, e trátase de que recollades con relación a cada un destes ítems algo relevante que considerades que foi unha boa práctica do que vistes no vosso proceso de observación. E, por último, teríades a reflexión, conclusión e avaliación, que é un cuestionario que non me deixa, fixen probas e non me deixa agora amosarvos as preguntas do cuestionario, aquí están. Pero é como vos sentistes durante o proceso, como vos sentistes despois do proceso, ou algún cambio, como conclusión é moi breve e para nós é moi útil para saber cal foi así a priori o primeiro impacto en vos mesmos, vale? E por último, tedes toda a cuestión relativa a normativa de protección de datos. Isto ven sobre todo porque se decides que o produto final sexa un videoproduto onde vais a ir alumnado e todas estas cousas, pois tedes que estar informados das condicións nas que podedes facer isto. E penso que nada máis, non, Mónica? Non, nada máis. Isto é un tour así, bueno, pois rápido do que hai na aula virtual. Vedes que é moi similar a etapa comparte, casi que son as mesmas tarefas, salvo, bueno, pois as últimas da reflexión final e aquelas que se recollen para esas casuísticas, non? Para esas persoas que non son observadas ou que poden facer outro tipo de entregas cando reciben a outro centro, pero en principio todo está en aula virtual, todos os recursos están disponibles. Sabedes que as follas de observación podedes empregalas como están ou incluso podedes personalizalas e adaptalas, non? Aí hai moitísimos ítems nesas follas, tampouco é preciso cubrilos todos. Entonces, eu creo que agora o máis importante pois a partir de mañán ou pasado, sobre todo en canto teñamos, Victoria, verdade, o foro de intercambio restringido para esas parellas, creo que ese foro é moi importante utilizalo para que vos empecedes a saudar entre vos, entre as parellas de centros, para romper un pouco aí o xeo, porque é o espazo que temos para que todos poidan. Poden utilizar incluso o Big Blue Button, que está aí, que é a ferramenta de videoconferencia que temos aí para na etapa, sí, na etapa colle, incluso para facer videoconferencias virtuais entre os centros. Non sei se lembrades que Victoria pasou por aí, pois hai unha ferramenta de Big Blue Button que a podedes empregar, está en aberto, non fai falta moderador, incluso pois para que vos coñezades e vos poñades caras. Aí está nola amosando Victoria. Esa é simplemente darlle a unirse á sesión, a través do foro ou da mensaxería acordades un día para reunirvos, oye, pois vámonos a ver media hora e nos vamos a coñecer e a poñernos cara. Cantas persoas somos, cantos estamos aquí no programa, e, bueno, a partir de aí, sobre todo, o papel dos coordinadores, non? Quizás é un pouco máis importante que quizá quen vai xestionar un poquinho máis, non? A recollida o mellor da información, logo de pasar a información de que parellas se observan a quen, bueno, ese é un rol aí, un traballiño importante. Entón, eu empezaría por aí, a partir de mañán. Tedes o foro de dúbidas e consultas que podedes empregar xa o que temos na aula virtual.
empezaría por establecer o saúdo inicial no foro de presentación, unha posible videoconferencia entre centros, entre as persoas que poidan, entre os coordinadores, está aberto para que poidades utilizalo. E unha vez que os centros vos coñezades e vos saudedes, empezades co panel de reflexión inicial. Facedes as vosas aportacións aí. Despois, se xa se van establecendo esas parellas de observación, pois esas parellas xa van estar en contacto a través do foro, a través de mensaxería interna, para ir vendo o plan de aula, non? Establecer pois tamén esas follas de observación, que vou observar, bueno, pois eu vou planificar isto, e bueno, é un pouquiño iniciar esa colaboración e romper o xeo, é unha maneira pois de empezar. Non sei que vos parece, se tedes dúbidas. Sabemos que unha parte moi complicada e que me chegou que é un pouco a xestión e buscar tempos no vosso horario lectivo para facer as observacións, que nos consta que é moi complicado e que na maioría dos centros pois están todas as horas a tope. E que bueno, que é complicado porque todo o mundo ten apoios, entonces, bueno, sabemos que é un esforzo, pero bueno, hai que aproveitar tamén esta oportunidade, un programa, esta orden esta convocatoria recolle unha normativa legal que permite esta formación dentro dun horario lectivo e cunha organización e unha planificación interna e acordada entre centros, nos tempos e temporalizados nos tempos que mellor lle vayan a eles, e que non vai a supoñer ningún gasto económico, é dicir, os CFRs, os centros que pertenzan ao ámbito do CFR asumen os custos dos desplazamentos e todos aqueles que se deriven das mobilidades, de acordo? Pero eso directamente o xestionades cos vosos asesores e asesoras de CFRs, é dicir, que a ninguén lle vai a supoñer un gasto persoal a participación deste programa de observación máis alá do tempo que lle poida dedicar para xestionar, prepararse e compartir, máis alá do tempo. Se queredes facer algunha preguntiña polo chat, por aí. Non sei no documento de Google Drive se están facendo aportacións, vale. Despois vai haber un montón de casuísticas, altas e baixas de participantes. Este ano, non se, en principio, non se contemplan baixas de participantes, salvo pois aquelas nas que non sexan compatibles pois coa docencia. Recomendamos e insistimos en que aqueles que lles foi complicado continuar o programa no primeiro trimestre, que non abandonen, que continúen, que é un programa moi enriquecedor para o centro e que aporten o que poidan nas tarefas do centro, porque o pouco que aporten sumará para o centro, para a puntuación final, todo o que poidan aportar. E logo, bueno, pois o ano que ven, pois desenvolverase tamén unha fase moi importante. A fase interautonómica e internacional son tamén fases moi enriquecedoras, que conste que está a nivel de centro tamén o é, e a nivel de centros da nosa comunidade tamén o é. E que máis? E logo eso, que se hai casuísticas moi específicas, pois se nos trasladan e intentamos resolvelas da maneira menos prexudicial para o centro, sempre intentamos iso. Entonces, bueno, non sei, eu pola miña banda non teño... Podes volver a explicar o de presentarnos no foro ao cole que estamos emparellados? Sí, mirade, o foro na etapa, así de memoria, na etapa colle, hai un foro para os centros emparellados. Vades a ver un título que pon foro para emparellamento de centros. É dicir, ese foro, cando entredes, vades a seleccionar o voso grupo. Si sodes do grupo que teño aquí, por exemplo, vou a decir un exemplo, teño aquí que o emparellamento, o E1, é a Escola de Educación Infantil Fernández Varela e Rúa Hernán Cortés. Pois se eu son participante do Fernández Varela, vou a entrar no foro ese de intercambio, selecciono o grupo E1 e automáticamente a mensaxe que eu escriba no foro só van a recibir os compañeiros e compañeiras do meu centro parella. Non se expande nin a reciben o resto de centros, vale? O que quede no voso foro e as vosas conversas quedan aí. Polo tanto, bueno, pois é unha ferramenta interesante para vos. Despois, a entrega de calendario grupal
entendín que era en parellas de persoas. O calendario grupal é unha entrega por centro, igual que na etapa acolle. É dicir, o coordinador ou coordinadora de ambos, corrixídeme se me equivoco, compañeiros e compañeiras de CFR, se interrumpídeme, é unha entrega por centro, é dicir, pois, se expande por parellas, Victoria, a entrega. Ou entregan o mismo calendario os dous centros. Claro, eu entendo que a entrega é Claro, por grupos por emparellamentos e se pero é o expande mesmo ese calendario. calendario para todos os membros. É o mesmo procedemento, pero un grupo Sí. diferente. Elaborades un calendario conxunto, pois de esas reunións que vaiades a ter que sexan imprescindibles. Pois tal día nos vamos a reunir de forma virtual para abordar estos temas, con estos obxectivos. Tal día nos vamos a facer as observacións. Calquera outra cuestión que consideredes relevante contemplar no calendario. A partir de agora, todo aquelo que sexa de colaboración e que requira un día de planificación vai para o calendario. Si, non sei se respondín a pregunta. A entrega de calendario grupal entendín que era en parellas. Si, vai a ser o mesmo calendario que entrega o centro 1, o centro do emparellamento 1, o Fernández Varela vai a entregar exactamente o mesmo calendario que o que vai a entregar a EI Rúa Hernán Cortés. É o mesmo. Vale. Máis preguntas? Por aí polo chat. Pode haber modificacións tamén nas persoas que deciden facer a mobilidade. É dicir, agora mesmo, por circunstancias persoais, alguén decide ir á mobilidade e resulta que ese día ou o día anterior pois acontece un imprevisto, unha incidencia, esa persoa non pode ir, pois pode desplazarse outro compañeiro ou pode non ir. O ideal é que sempre fose algún compañeiro a mobilidade, que alguén o sustituíse. Compre, entón, actualizar aquel documento onde cubríades ali na aula virtual quen viaxaba e quen non viaxaba. Mais que nada porque son docentes que se van a desplazar en horario lectivo e se vai a solicitar pois, o permiso á inspección correspondente de que se desplazan na mobilidade. Todos estades matriculados nunha actividade de FPROFE, que é a que, digamos, de alguna maneira vos dá a cobertura normativa e legal ao desenvolvemento deste programa, de acordo? Entonces, aí xa está descoberto e aí se clica, creo, corrixídeme se non me equivoco, se clica nun apartado e se notifica a inspección a mobilidade deses docentes para que, digamos, que estea descoberto, así que esteades informados de que ese día estades a desenvolver ese programa en horario lectivo. Non sei que máis. Bueno, pois podedes continuar escribindo consultas, que o mellor agora non se vos ocorren facer preguntas, porque eu creo que isto igual, agora unha vez que iniciedes a colaboración cos centros que vos tocan, pois probablemente empecen a xurdir máis cuestións, pois a nivel organizativas, pois a nivel de documentación, pois nolas trasladades a través do foro e así todos as consultamos e todos as vemos. No noso centro só hai unha persoa de equipo directivo, é imprescindible que viaxe. Sí, é un requisito que viaxe esa persoa do equipo directivo. Digamos que, salvo que, bueno, pois se non pode ser por circunstancias persoais, pois, bueno, este tipo de cuestións son as que hai que abordar de forma particular e personalizada para cada centro. De alguna maneira, pois, se está xustificado e evidenciado que non pode viaxar, pois habería que ver por qué, pero é imprescindible que vai así. O que non observa pode facer unha conexión virtual. Pode facer unha conexión virtual co outro centro, é dicir, contemplanse accións para esas persoas que non observan nin son observadas, de alguna maneira, físicamente, si se contemplan opcións na aula virtual, si hai propostas, e se hai algún docente de outro centro co que pode colaborar e facer algo de forma virtual, si. Hai opcións, tedes que ver aí con detalle cal se vos axusta máis a vosa situación e escoller unha desas.
Dime aquí, sigo sen saber onde selecciono o meu grupo é 18, non me permite se selecciono CP emparellado. Non, é que o tema dos grupos e dos agrupamentos témolo que xestionar, xa o dixo agora a miña compañeira Victoria, témolo que xestionar agora en canto rematemos entre hoxe e mañán, porque a restauración deste curso foi agora unhas pouquiñas horas antes de iniciar esta sesión de videoconferencia. E necesitamos deixalo todo ok, mandámosvos unha mensaxe en canto teñamos e vos decimos adiante co foro e cos emparellamentos e con todo. De acordo? E vai aparecer a opción. A achega dos dous arquivos debe facerse na mesma entrega. Por que pon iso? Probablemente falas de o documento ao plan de aula e as follas de observación. Entendo que sí, porque vale, sí, porque era unha maneira de entregar todo, o sea, o procedimento de observación xa ti, se fuches observado e observas, pois vas a ter eses dous documentos e xa os subes directamente. Pero me parece que esta vez abrimos, non? Demos opción a que haxa máis intentos para subir arquivos, se non me equivoco, compañeiros. Sí, creo que ese tema está arranxado e sabemos que houve alguén, houve persoas que subíades arquivos e lle dabades a enviar para cualificar e despois non vos deixaba subir o outro. Penso que agora o deixamos para que poidades facelo, poidades ir subindo en momentos diferentes os dous arquivos e non volva a pasar iso. De acordo? Son cuestións que tamén imos mellorando nós, tamén na aula virtual, un pouco en base ás peticións que nos vades dicindo. Sí, claro. Entendo que as visitas realízanse en 2 días, o que cada centro vai a visitar a outro. É dicir, claro, van a ser 2 días porque un día un centro vai a visitar a outro centro e outro día, en outra semana, en outro momento acordado, outro centro ven a facer as observacións ao noso centro. Sí, sí, é así. E esas datas acordádelas vós a través dos coordinadores das direccións en coordinación coas asesorías, porque vos van a acompañar asesores e, bueno, un asesor, se está viaxando con un centro, pois non pode viaxar con outro, entón, pois, bueno, tamén é importante aí cadrar un poquinho. Esta parte é complicada, require tamén, sí, coordinación e colaboración, pero, bueno, malo será. É un terceiro día no que se reúnen inicialmente? Non, eu creo que aí eu referíame a esta sesión de videoconferencia que podedes ter as parellas de centros de forma libre, non? Non hai terceiro día de reunión presencial. Sucede nun día de ida, outro día de volta, e se hai un terceiro pode ser virtual, a través do Big Blue Button, por exemplo, e o podedes recoller no calendario das observacións, como unha planificación, por exemplo. Son 4 docentes, máximo, 4, preguntan aí, poden ser máis de 4 persoas? Digo porque depende do centro se somos moitos, non, xa sabemos que hai centros moi grandes, non, máis de 4 non, e un membro do equipo directivo. Ao final do centro, si xa sei, 5 como moito, ao final, contando o equipo directivo máis o asesor. Sí, xa sabemos que en algúns centros, pois, bueno, que sodes moi numerosos, pero de momento a convocatoria e o custo económico que supón estas mobilidades, pois non dá para máis. Na presentación puxestes un de coñecerse, planear traballo, xantar, falábase dese máis aos dous de observación. Non entendo a pregunta, pero bueno, creo que ten que ver, non? Co día que faz a mobilidade ao centro, e ese día pola mañán establecese, bueno, hai unha acollida polo centro anfitrión, fanse as observacións. Ese día xa ten que estar todo planificado previamente, é un traballo importante, non? Ese día o centro vai e ten que estar todo programado. E despois hai un xantar conxunto, non? Do centro anfitrión que recibe ao profesorado, ese grupiño de mestres que os acolle ese día, hai unha comida de xantar conxunto, porque despois desa comida hai que reservar un momentiño antes de volver para os nosos centros para facer esa reflexión conxunta, non? Desa xornada de observación.
ou de cousiñas que quedaron pendentes para falar, para compartir, de proxectos que non se puideron ao mellor comentar no momento das observacións. Igual non sei se respondín a esa pregunta. Sí, en nuestro centro es un centro muy pequeño y solo está el director que asume todo el equipo directivo. No dijo desde el principio que él por circunstancias no puede viajar. Es fundamental la figura. A ver, es fundamental, obviamente, estas circunstancias de centros muy pequeñiños, pois haberá que, oficialmente, por convocatoria, a resposta sería non, ten que ir. Que é un centro pequeno, recollemos esta casuística, trasladámola ao xefe do Servizo de Formación ás direccións dos CFRs e buscamos a maneira menos prexudicial para o centro, lóxicamente. Vámoslo a ter en conta todo isto, vale? Pero é cuestión sempre comunicar e estar en contacto cos vosos asesores e trasladarlle todas estas cuestións e non os deixedes para o último momento. Porque, aínda que a vos parezca unha consulta moi básica, pois ao mellor non é tan básica, Igual é importante comentar e falalo. Ok, entendido, pensei que era un día previo ás observacións. No calendario grupal aparecerían programadas as visitas dos dous centros. Sí, poden aparecer as visitas programadas dos dous centros. Eso xa é o ideal, vamos, que aparezca todo no calendario. Se aparece todo no calendario, se conseguides que aparezca todo no calendario, vamos, increíble. E o calendario, pois tamén se pode actualizar, é dicir, podedes facer unha entrega inicial do calendario e despois acordades que, ostra, pois mira, creo que vamos a ter esta xuntanza, podedes actualizar, falades coa persoa asesora, podedes actualizar o calendario, non hai ningún problema. Agora, non tedes temporalización na entrega das tarefas, é dicir, todo o que fagades, organizades vos para entregar todo ata o 30 de maio, de acordo? Entón, non hai presa para subir as tarefas, tampouco esperedes ao último momento, porque senón os asesores ou asesoras tampouco vos poden dar o feedback aí que ao mellor precisades nalgún aspecto. Vale. Bueno, pois xa fomos resolvendo algunhas cuestións, seguro que xurden moitas máis por aí. Eu penso que as máis básicas pois están resoltas, esperamos que a partir de agora se desenvolva esta etapa que sea enriquecedora para vos, que realmente a disfrutedes. Xa fixestedes unha parte moi importante, complicada, que era empezar e romper aí con esa concepción que tiñamos de que me veñen a observar e bueno, seguro que descubristedes que non era para tanto, que ao final é moi enriquecedor. Entón, agora, a parte que vades a desenvolver é moi interesante, porque a todos nos gusta sempre ver, oye, que estarán facendo nalquén centro, como estarán abordando isto? Pois sempre nos gusta, non? Ver que fan nos outros centros, pois para iso este programa. E por sorte, pois nos dá esta cobertura que precisamos para poder desenvolvelo no horario lectivo. Entón, bueno, pois pola miña banda nada máis. Non sei se algún compañeiro ou compañeira de CCR que sodes os que coñecedes, que están con vos aí nos centros e que vos acompañan, quere facer algún comentario, que sei que están aí con vos ao pé do cañón, que van con vos as mobilidades, porque nós dentro do servizo, pois bueno, xestionamos un pouco, pero eu creo que eles son as persoas que están con vos e que, bueno, que vos axudan en todo o que poden. Se algún compañeiro ou compañeira quere comentar algo. Bueno, eu simplemente agradecerlles todo o traballo desenvolvido na primeira etapa, que me parece que fixeron un traballo excepcional todos os centros, facendo un gran traballo. Simplemente felicitalos e moito ánimo ca segunda fase, que estamos aquí para axudalos en todo o que precisen. Bueno, pois claro que sí, Olga, que a ver, o mérito tamén é deles e é o esforzo que están facendo. E bueno, pois pola nosa banda nada máis. Penso que ata aquí a sesión de hoxe, non obstante, seguimos en contacto, o servicio de mensaxería que temos tamén dentro do servizo do programa, que vos bombardeamos a veces con mensaxes, pero para que chegue a información, estamos aí no servizo de programas, están con vos as asesorías nos CFRs, que me consta que están facendo un traballo moi importante con vos. Entón, pois, bueno, estamos para o que precisedes. A partir de hoxe, preguntade, non vos quededes con dúbidas. Disfrutade do programa.
buscade ese momentiño no centro e veredes que é unha oportunidade moi grande. E non lles puxemos, Vitoria, Olga, non lle puxemos o vídeo que tiñamos, bueno, colgamos vos na aula virtual un vídeo dun centro para que vexades como produto final, como un exemplo inspirador, un centro que temos aí, bueno, dunha parella de centros a nivel autonómico. Entón, pois, bueno, vamos a colgárvolo aí na aula virtual e a partir de agora, cando que irades. Eso si, o foro, deixádenos un ratiño para ata mañá, para que funcione ben para as parellas de centros, de acordo? A ver si nos responde e non nos ocasiona aí ningunha incidencia máis. Pois pola nosa banda nada máis, moitísimas gracias e desculpas pola preocupación esta que xeramos con toda esta incidencia, de acordo? Pero que estamos para o que precisedes. Gracias, compañeiros e compañeiras, Sabela, Olga, Belén, Luís de Pontevedra, por aí que vexo, Isabel de Ourense tamén, non sei, fáltame por aí compañeiros que sei que están aí sempre ao noso lado. Bueno, adeus a todos e a todas, grazas por estar, chao.